Galicia é terra de persoas emprendedoras. En Galicia, o emprendemento é máis cunha idea, é unha actitude. E vos, os emprendedores e emprendedoras, sodes o exemplo. Cada unha das vosas historias comeza cun soño. Un soño que enfronta as adversidades, que esperta a creatividade e que impulsa a innovación. Sodes persoas que desafiades o establecido, que vos atrevedes a pensar en grande e a converter os vosos proxectos na vosa realidade diaria. Formades parte desta vibrante comunidade emprendedora que desde cada recuncho de Galicia e para todas as persoas está unida por unha mentalidade de esforzo e crecemento. Sodes orgullo e inspiración para seguir adiante. Medrades con Galicia e Galicia medra con vos. Grazas por construir con cada paso que dades un futuro cheo de oportunidades e logros que celebrar. Grazas por facer de Galicia unha rexión emprendedora.